Boas estresadas, somos Alberto e Antía e volvemos unha vez máis coa sección Non se estrese. Neste vídeo imos falar sobre as beguinas, que foron unhas mulleres cristiás que vivían agrupadas en beguinatos e adicábanse a cuidar as persoas necesitadas. Entón, eran monxas? Non, beguinas. As beguinas xurdiron no século XII en Países Baixos, Francia e Alemaña. Crese que o primeiro beguinato construíuse en Liega, Bélxica, no 1180. A diferencia das monxas, elas non asumían ningún tipo de voto, nin seguían ninguna disciplina. Simplemente estaban nun lugar de refuxo para mulleres que decidían abandonar o seu fogar para poder estar solteiras e, desa forma, emancipadas. Sábese que pertencían a clases medias ou altas porque practicaban algún tipo de arte. Pintaban, tocaban algún instrumento, etc. No que se refiere á roupa das beguinas, vestían unha especie de capucha e un saio de color beige. Por outro lado, hai que decir que as beguinas eran autosuficientes, porque creaban obradoiros de tela, vestidos e incluso escribían manuscritos e libros. Nalgúnas ocasións, ademais, recibían doazóns polo seu traballo. É raro, porque durante moitos anos a Igrexa mostrou unha total indiferencia cara a elas. Sin embargo, posteriormente, víronos como unha amenaza e foron condeadas como herexes. Incluso queimaron a varias delas. Pero por que lles molestaban? Primeiro, porque eran mulleres intelixentes. E segundo, porque coidaban a xente desfavorecida a cambio de nada. Así que, o Papa Clemente V, no Concilio de Viena, ou como se diga, no ano 1311, ordenou que se disolvesen. A partir do século XV, o movemento das beguinas decaeu, pero subsistiron como ordenación. De feito, no 2013, morreu a última beguina en Bélxica. Bueno, esperamos que aprendesades moito sobre as beguinas, que non monxas, e que vos gustase o vídeo. Chao!